De axudante de bibliotecas no Concello de Ames. Ten 25 anos de experiencia no sector, no que comezou na empresa privada e desenvolveu traballos de xestión da información e a documentación en arquivos, bibliotecas, centros de información, tanto no sector privado como no sector público. E ademais do seu traballo na Biblioteca de Ames, a nivel profesional tamén compaxina as actividades na directiva de Bama de Galicia e no grupo de traballo de defensa da profesión de CESABI. E participa nos consellos de bibliotecas e do libro da lectura da Xunta de Galicia. E Xoan o que fará será presentarnos esa perspectiva daqui a 10 anos para as bibliotecas. Cando queira, Xoanma. Hola, bo día e grazas por convidarme. Grazas tamén á Deputación da Coruña por ter a iniciativa de facer estas xornadas que me parecen imprescindibles e, bueno, acabo de alucinar agora coas propostas de Olimpia, que xa vedes que ainda que somos todos da mesma asociación, bueno, o traballo final foi presentado de maneira persoal, digamos, non? E a verdade é que descoñezo moito o mundo dos arquivos e esas propostas tan concretas pareceme fundamentais, non? Vou ver se podo compartir a tela. Vaya, xa empezamos con problemas. A ver, un momentiño, porque tiña probado antes. Non sei por que non me deixa compartir só a presentación sin mostrarse as diapositivas, pero, bueno, creo que se ve ben, non? Podemos facelo así. Nos vamos a plantexar, personalmente, unha serie de propostas do que consideramos que debería ser imprescindible para unha década no campo das bibliotecas, non? Evidentemente, todo o que estamos plantexando aquí é totalmente subjetivo, aínda que moitas das cousas que vamos a plantexar coinciden pois co plantexado tanto por Anabaz, perdón, por Bama de Galicia, por Anabaz tamén e outras asociacións, e tamén por FESABID e tamén o que se comentou ao longo das charlas, tanto por Eugenio como por Alicia, non? Non sei como podo facer para avanzar, pero, bueno, vamos facelo así. Non me deixa. Agora sí está o texto completo, non? Podedes ver a pantalla completa? Sí, sin problema, Xoanma, sí. Vale, perfecto, gracias. En primeiro lugar, nos non somos adiviños, nin adiviñas, non podemos saber o que vai acontecer no futuro, o que vamos a plantexar unha serie de propostas que nos creemos imprescindibles, non? Para iso, evidentemente, non nos estamos sacando os datos da manga, é dicir, temos unha serie de institucións que determinan que tipo de servizos, normas temos que cumprir desde as bibliotecas e, ademais, dos organismos internacionais temos tamén organismos estatais e galegos que están continuamente producindo información e documentación que nos dan moitísimos coñecimentos sobre o noso sector, non? É dicir, somos un sector moi estudado, con moita información e con moitas posibilidades de futuro, non? Antes comentaba Alicia na súa charla tamén o debate que houve estes días en Iguetel sobre posibilidades de futuro no tema dos orzamentos e onde comentaba Eugenio tamén as propostas que se fixeron desde o Consejo de Cooperación Bibliotecaria sobre a perspectiva de futuro a 10 anos vista do que podía ser o mundo bibliotecario, non? Entón, todo ao que podemos chegar ou as conclusións que queremos chegar teñen que ver tamén con eses estudos, esa información que se está extraendo de todos os documentos que van traballando sobre o noso sector, non? Vou agrupar un poquinho en estes nove campos as propostas. Non son todos, evidentemente se poderían plantexar algúns máis, pero sí que nese sentido eu considero que poden ser os máis importantes, non? En primeiro lugar, vamos falar dos orzamentos. Sabedes que desde Bamad levamos anos facendo as comparativas e estudando os orzamentos que plantexa a Xunta de Galiza anualmente
para o sector bibliotecario. Non? É dicir, non podemos ou non temos capacidade en moitos casos para estudar os orzamentos que se plantexan desde outras administracións, como as deputacións e sobre todo os concellos, non só por nós como asociación, é dicir, a capacidade que temos a nivel persoal, sino tamén porque moitas veces as propias administracións non traballan con datos abertos ou non nos permiten extraer esa información de maneira fácil e ás veces hai que andar buscando e non teríamos capacidade para estar procurando esa información en 313 concellos, non sería unha loucura. Entón, nas comparativas que temos feito estes anos, entre os presupostos da Xunta o ano 2012, é dicir, o último ano da crise económica, digamos, e o actual, o 2021, vemos que nas partidas que nós tiñamos contempladas no ano 2012 habería aínda un déficit na actualidade de algo máis de 1,5 millón de euros, é dicir, que aínda non recuperamos eses orzamentos de fai 10 anos. Non? Se aí incluímos as novas partidas que se están incluindo nestes últimos anos para as bibliotecas, que non estaban no orzamento do 2012, pero que sí están no 2021, aínda así, coas novas partidas, estamos casi en, perto de 1 millón de euros aínda de déficit con respecto a eses orzamentos. Por lo tanto, unha das peticións que faremos nestas propostas tamén é recuperar eses orzamentos, igual que plantexaba agora Olimpia no caso dos arquivos. Non? Así como os orzamentos da Xunta, así que os levamos comparando estes últimos anos, sí que nos interesa sinalar o que están facendo desde as deputacións, ou polo menos no orzamento para 2021 das deputacións galegas. Non? Queremos agradecer que algunhas delas, como o caso da Deputación da Coruña, por exemplo, organice tanto estas xornadas como outras actividades relacionadas cos arquivos e as bibliotecas e que teña en conta o traballo que facemos desde BAMAZ para colaborar con eles. E tamén o que están facendo estes últimos anos en realizar actividades formativas destinadas ao sector bibliotecario. Non? No caso da Deputación de Pontevedra, que teñen traballado moito tamén dentro das súas propias institucións de arquivos e bibliotecas da propia Deputación e tamén o apoio aos concellos, sobre todo no campo dos arquivos e nas actividades formativas. E ainda así, ides ver esta comparativa que a min deme un poquinho de vergoña. Temos aquí membros da Deputación da Coruña que logo me poderán desmentir porque foi o que eu conseguín extraer dos datos dos orzamentos para este ano. Está o orzamento total das 4 deputacións, o orzamento de cultura, que iso que vedes aí en vermello, e a única deputación onde encontramos unha partida específica para bibliotecas públicas foi na Deputación de Pontevedra, que coa cantidade que aportan ni siquiera se ve no gráfico, é dicir, representaría un 0,007% da partida total do orzamento da Deputación de Pontevedra e un 0,32% se temos en conta só o orzamento de cultura. Non? Neste caso, temos que agradecerles que inclúan esa partida para o sector bibliotecario, pero evidentemente escaso, están ofrecendo 12.000 euros para 61 concellos da provincia, que é un pouco escaso. Non? Temos a comparativa tamén do que están aportando cada unha das administracións ás bibliotecas galegas. Isto está sacado das estatísticas da Xunta de Galicia para o 2019, que ainda non son ainda non foron publicadas dentro das do Ministerio de Cultura, pero xa están na web da Xunta. Non? No ano 2019 foron 26,5 millóns de presuposto total para as bibliotecas públicas de Galicia, pero vedes que é moi desigual a aportación de cada unha das administracións. Non? Así como os concellos aportan un 61%, que é casi 2/3 do total, e a Xunta casi o 30%, é dicir, casi un terzo, entre as deputacións e o Estado apenas chega ao 10% de participación. Temos que ter en conta que para todas estas institucións, é dicir, tanto a Xunta, os concellos como as deputacións, a maior parte do orzamento vanse para as súas propias instalacións, todo o que ten que ver con edificios, equipamento e para o persoal das propias institucións. É dicir, as partidas que quedan para uso bibliotecario no que ten que ver con actividades, contratación de novo persoal, novas tecnoloxías, etc., é mínimo en prácticamente todas as administracións. Non? Aquí temos que felicitar a participación, o impulso que está facendo a Xunta de Galicia nestes anos na rede de bibliotecas públicas. A Xunta destinou 7,5 millóns, aínda que nos orzamentos de bibliotecas non só 2,6, porque outros son o que estou dicindo para instalacións, persoal propio, etc. Non? Ben, deses 2,6 millóns, xa vos dicía antes, que aínda así nos faltaría 1,5 millón para chegar aos orzamentos do ano 2012. Non? Este é o punto de partida no que ten que ver
co tema dos orzamentos, non? Entón, que propoñemos nos no tema, bueno, cando falo nos, refírome a min, unha cousa subxectiva, pero evidentemente estou falando no meu nome, pero aquí dentro das xornadas, non? Ben, o que plantexamos sería, dentro do tema dos orzamentos, a necesidade de recuperar os orzamentos da Xunta anteriores á crise e ao nivel do 2012 destinando maiores partidas para as bibliotecas públicas. Vale? A necesidade de contar cun servizo de bibliotecas públicas ben dotado, tanto orzamentariamente como de persoal, onde Eugenio xa nos falaba tamén do déficit que tiñamos de un servizo de bibliotecas que está dirixindo a política bibliotecaria das bibliotecas públicas de Galiza e escasamente dotado de persoal, o cal non é suficiente para o que se lle encomenda, non? É necesario contarmos ca participación das deputacións provinciais nas políticas de desenvolvemento bibliotecario público da provincia, tal e como se recolle no espírito da Lei 5/2012 de bibliotecas. Non? Esta colaboración da administración local é necesaria para dotar todo o país dunha rede de bibliotecas públicas en condicións de instalacións, servizos, persoal, fondos e actividades, para chegar os servizos de bibliotecas a toda a cidadanía en condicións de igualdade. E, sobre todo, para loitar contra as desigualdades, tamén contra o despoboamento e en aquelas zonas máis despoboadas e avellentadas. Non? Para apoiar as políticas municipais compartidas para persoal, instalacións, fondos e actividades. E para dotar as bibliotecas de persoal con formación específica e contratado de maneira adecuada. Neste caso, hai que recoñecer que as deputacións de Coruña e Pontevedra ofrecen ese tipo de formación, pero no caso de Lugo e Ourense non hai ninguna. Non? Nos concellos é necesario contar con orzamentos que institucionalicen o papel da biblioteca fora do conflito político e electoral. Lembramos que as normas internacionais recomendan esta institucionalización de maneira que se conte con partidas claras e xestionadas desde o Servizo de Bibliotecas, que, por desgraza, na maior parte dos concellos non se cumpren. No seguinte apartado, que queríamos citar, no caso das ferramentas de planificación da rede a política bibliotecaria, onde xa nos citou tamén Eugenio todo este apartado, pero interésame volver a él de novo. Non? Desde a rede de bibliotecas, desde a política bibliotecaria destinada ás bibliotecas públicas, temos agora mesmo estes instrumentos de planificación, que son o mapa, o censo e os estándares, que son fundamentais para poder desenvolver uns servicios bibliotecarios eficaces. Neste caso, están nun proceso, tal e como se anunciou a semana pasada na reunión do día 11 de febreiro do Consello de Bibliotecas, están en proceso de revisión e de adaptación e de actualización. Considerámolas fundamentais que se fagan porque todas estas ferramentas non poden ser unha foto fixa, teñen que evolucionar co tempo a medida que os servicios tamén van evolucionando, non? E teñen que ter en conta todos os cambios que hai, pois, todo relativo a tecnoloxía, persoal, as instalacións, as actividades, etc. Aínda así, creemos fundamentais que se realicen estes cambios, pero creemos que no caso dos estándares, que nos parece unha parte fundamental da planificación, non se deberían recortar moito todos os que xa están plantexados, ou en todo caso adaptalos, pero sempre procurando que eses sexan uns obxectivos que todas as bibliotecas dentro do sistema bibliotecario galego teñan que cumprir. Neste momento non se está tendendo a que as bibliotecas cumpran, segundo a súa tipoloxía, os estándares que están determinados para eles, xa nos lo citaba onte Eugenio, e iso tamén é porque nestes momentos a legislación non está actualizada e non se pode exixir desde a propia administración. Non? Por outro lado, habería que ver se a administración quere facer ese tipo de demanda, sobre todo a Xunta, pedirlle aos concellos que fagan esas cousas. Non? Tamén nos encontramos con unha serie de hándicaps. Vedes aquí unha foto do que sería o resultado das estadísticas do ano 2019 da Xunta de Galicia para todo o sistema para todas as redes de bibliotecas públicas galegas. Non? Xa sabedes como funciona isto, que se pode buscar concello a concello, provincia a provincia ou o xeral. Neste caso, estou vos poñendo unha foto, evidentemente non vedes nada, e iso é o que quero sinalar. Tal e como se nos plantexa esta información, non nos sirve para nada. É dicir, necesitamos ferramentas abertas, públicas e que nos permitan contrastar a información e compararla con outros anos. O do contrario, non nos sirve para controlar ou para coñecer realmente como está evolucionando o sistema bibliotecario galego. Non? Parte desta información, que logo recolle o Ministerio de Cultura e se a publica, sí que está recollida e plantexa as comparativas cos datos de anos anteriores, pero ainda así
hai que ir buscando dote a dote, non nos permite facer unha extracción de datos abertas que logo nos permita traballar con eles. Esta é unha reivindicación que temos tamén desde o sector bibliotecario. Ben, que plantexamos? Os estándares que falábamos antes deben ser revisados, avaliados e actualizados con frecuencia necesaria, pero non temos que esquecer que o máis importante desta ferramenta é podermos contar con datos fiables que obriguen as institucións a cumprir os requisitos necesarios para contar con servizos de calidade adecuados ás necesidades da sociedade. É dicir, se os estándares non nos sirven para que, sobre todo os concellos, dependendo da súa tipoloxía bibliotecaria, os cumpran, entón é que non están servindo como ferramenta de planificación e aí teríamos que presionar para que se faga. Entón, que plantexamos nos nesta parte das ferramentas de planificación da rede da política bibliotecaria? Ben, a necesidade de adecuar o marco normativo segundo a Lei 5/2012, como nos xa comentaba tamén onte Eugenio. É dicir, hai que actualizar todas as normas e decretos que se derivan desta lei para actualizar e facer das ferramentas tamén un elemento normalizado de maneira legal para que se poda exixir tamén do resto das administracións. A revisión e actualización do censo e mapa de bibliotecas, que é necesario para contarmos con instrumentos que permitan coñecer a actualidade e necesario tamén para a planificación. Tamén importante para coñecer a realidade dos servizos que faltan as bibliotecas pechadas e o porqué do peche desas bibliotecas ou porqué concellos que aínda non teñen bibliotecas públicas. A actualización dos estándares bibliotecarios e implementación de medidas progresivas que permitan o seu cumprimento nun período de tempo determinado. O prazo destes 10 anos de propostas imprescindibles parecenos un prazo adecuado para que as administracións se encamiñen a cumprir estes requisitos. É unha ferramenta de planificación imprescindible. Estadísticas con datos abertos e reutilizáveis que permitan comparar a evolución dos servizos ao longo do tempo en todas as institucións que nos faltan agora. E para as ferramentas de planificación, establecer indicadores non só cuantitativos, sino tamén cualitativos para coñecermos os servizos con datos valoráveis. Agora o plantexaba tamén Elena Pernas nunha pregunta no chat sobre a intervención de Alicia e, evidentemente, o mapa e o censo de bibliotecas están traballados sobre a realidade dunha foto fixa sobre os obxectos que hai nos servizos. O que hai que traballar é se eses obxectos serven para os fins aos que son destinados. É dicir, non nos vale saber se unha biblioteca ten 5 ou 15 ordenadores de uso público, se non funcionan, ou están obsoletos, non están actualizados ou non permiten que os usuarios se conecten ás redes sociais. Da mesma maneira, e agora sí que falo a nivel persoal, ter unha wifi, nunha instalación wifi nunha biblioteca que non permite nin conectarse nin un acceso fácil e que che bota cada 10 minutos. É dicir, non podemos darnos peores servizos que os que está dando unha cafetería, por exemplo. É dicir, non ten sentido. Estos serían as propostas que teríamos que facer nas ferramentas de planificación. É importante que se valoren eses datos cualitativos que haberá que ver cales se determinan e de que maneira, evidentemente son máis difíciles de recoller que os cuantitativos, pero son fundamentais para poder establecer políticas de planificación bibliotecaria. Ben, tamén pasaríamos ao seguinte punto, que serían as ferramentas de xestión bibliotecaria. Onte tamén Eugenio, eu ríame un pouco con el cando ele estaba falando do tema de eBiblio e das ferramentas de libro electrónico en Galicia, porque decía, estásme sacando o meu papel, digo, eu tamén vou falar deso. Evidentemente, non podíamos deixar de falar deste tema, é dicir, as ferramentas de xestión bibliotecario que temos. Temos que agradecer o papel da Xunta de Galicia estes últimos anos de dotar a maior parte das bibliotecas públicas de un sistema bibliotecario, un sistema de xestión bibliotecaria que sexa profesional, non o que tiñamos antes, é dicir, que nos permita traballar de maneira conxunta con un sistema amigable e que, ademais de facilitarnos o traballo a nós como profesionais, tamén facilita que eses datos cheguen ao público. Pero, evidentemente, non todas as bibliotecas que existen en Galicia están integradas dentro do sistema de xestión bibliotecaria da rede de bibliotecas públicas. Aí tedes un exemplo onde estaría desde redes grandes, como pode ser o Concello da Coruña, o Concello de Arteixo, desde os centros bibliotecarios das propias deputacións, ou de outros centros, fundacións, centros de ensino, outros organismos públicos e tamén privados, algúns deles integrados dentro da rede, pero moitos deles non. É dicir, para isto, eu persoalmente non son partidario dun catálogo único, que é o que se está facendo agora desde a política bibliotecaria da Xunta, sen embargo hai que recoñecer que foi un paso moi grande para todo o sistema bibliotecario galego. Aínda así,
hai unha serie de hándicaps, xa vos digo, non todas están integradas e moitos delas non se van a integrar. Por exemplo, no caso das redes municipal da Coruña, eu dubido que se vayan a integrar nun sistema que che exixe ter unha política bibliotecaria que non se corresponde co que ti estás dando no teu servicio, non? E sobre todo cando é unha rede tan grande e con tanta capacidade que non sería compatible agora mesmo en como está deseñada o catálogo colectivo de Galicia, non? Ben, ademais desto, isto sería no caso do sistema de xestión bibliotecaria, temos tamén o caso do... non me deixa avanzar. Agora, o caso do libro electrónico, onde tamén o comentaba Eugenio, e tamén nos ríamos un poquinho con este tema, non? Estaría o que oferta para as bibliotecas públicas da provincia a Deputación da Coruña, que é Biblio dado por unha empresa que se chama Odilo. Estaría o que dá a Xunta de Galicia a través de Galicia Lé, onde hai unha parte de fondo que está dado polo Estado, que sería Biblio, neste caso a través da empresa Libranda, se non estou equivocado, e o que dá a Xunta de Galicia de Fondo Galego, que sería con Xebook da empresa Xercode, non? É dicir, aí están agrupadas a través dun acceso único desde Galicia Lé, pero son dous catálogos distintos, non? Neste caso, unha das cousas que comentábamos onte cando falaba Eugenio era esa duplicidade de servizos, en vez de compartilos, os estamos duplicando, non? No caso do servicio de lectura electrónica da Deputación da Coruña, co local, en moitos casos, estamos gastando recursos económicos e de persoal en cousas que non teríamos por que ter dúas veces, non? E logo estaría toda a loucura dos outros catálogos, ferramentas, etcétera, non? Nos fai uns anos plantexamos no Consello de Bibliotecas de Galicia, desde BAMAD, fixemos fai 2 anos unha proposta de que se creen ferramentas que permitan visualizar todos os catálogos que non están dentro do catálogo das Bibliotecas Públicas de Galicia. O único Discovery, dicir, a única ferramenta de descubrimento que coñecemos que exista en Galicia é a que creou a Deputación de Pontevedra, que integrou os seus servizos de arquivo e biblioteca, non? A través dunha ferramenta, les chama ya Topo, pero está creada con Bufain, que é un programa que permite crear ferramentas de descubrimento. Ben, plantexamos que isto se faga tamén desde as Bibliotecas de Galicia porque desta maneira sí que nos permitiría desde un catálogo único acceder a todos os servicios de outras institucións que non están integrados, a Biblioteca da Deputación da Coruña, as bibliotecas das redes municipais do Concello da Coruña, das de Arteixo, etcétera, e incluso con outros servizos da propia administración que agora mesmo están en catálogos diferentes e que non se poden visualizar desde un catálogo único. Unha ferramenta de descubrimento permitirá tamén, por exemplo, acceder a texto completo dos documentos que están en galiciana ou de outros sistemas de xestión, non? Creemos que nesta parte, que ademais non sería moi costoso económicamente, creo que a Xunta nos próximos anos debería apoiar esa asistencia, non? Entón, o que plantexamos aquí sería, nese lado, en primeiro lugar, a implantación dunha ferramenta de descubrimento que permita agrupar e dar acceso a todos os catálogos e incluso a texto completo, non? Contemplar a difusión dos catálogos en Liken Open Data, que permitiría máis riqueza e interoperabilidade. Antes se comentaban, tanto Rosa como Alicia, a necesidade de traballar con datos e que os datos que nós temos moi traballados dentro dos servizos de bibliotecas que sexan visibles para o resto da sociedade, non? Que non estexan só dentro do noso catálogo, non? Contarmos cunha serie de catálogos diferenciados por públicos, é dicir, catálogo infantil, catálogo de adultos, catálogo de librerías especializadas. Agora mesmo temos todo nun único catálogo conxunto que ás veces é un problema para os usuarios a hora de recuperar a información, porque lles aparece o de toda a rede de bibliotecas, non? Agora está xa bastante depurado e permite facer filtros por bibliotecas, localidades, etcétera, pero aínda así crea moitísimo ruído a hora de facer búsquedas para os usuarios. É necesario os acordos de colaboración entre institucións que contemplen compartir recursos ou servizos como o caso do libro electrónico que falábamos antes do libro electrónico da Xunta, que nos facilita a Xunta e o que ten a Deputación da Coruña. E a creación de grupos de traballo e permisos para o persoal bibliotecario que é necesarios para a evolución dos procesos técnicos, a catalogación e a xestión. Onte Eugenio comentaba tamén algo destes temas. Agora mesmo non existen prácticamente ou funcionan de maneira moi inestable os grupos de traballo que hai dentro do sistema bibliotecario galego. Eso tamén é porque, sobre todo as persoas que participamos desde a administración local, non temos esa facilidade de traballar
que se debería ter para poder participar nestes grupos de traballo. E da mesma maneira, habería que buscar a fórmula para que o persoal que traballamos tamén en bibliotecas municipais tivésemos posibilidades de ter permisos de xestión de parte dos fondos. Agora mesmo, non podemos crear autoridades, non podemos crear materias e todo eso sería necesario que se pudese facer tamén con moito máis persoal, porque evidentemente o Servizo de Bibliotecas da Xunta non vai dar feito nunca e non vai poder xestionar un catálogo único centralizado no que estamos participando casi 300 bibliotecas. Eso é moi difícil de manter. Ben, seguimos para adiante. Unha das partes que nos interesa resaltar é todo o tema dos profesionais. É dicir, somos un sector, no caso das bibliotecas, con moitísimo persoal, bastante ben preparado a maior parte de nós, pero, aínda así, botamos en falta pois, unha serie de dificultades á hora de traballarmos. Non? Desde BAMAD levamos moito tempo traballando sobre a normalización ou a creación de unhas categorías profesionais, sobre todo para os grupos máis baixos, por eso vos poño aí a diapositiva da certificación profesional que estamos traballando co Instituto Galego das Cualificacións, que por desgraza vai máis lento do que nos gustaría, porque nos gustaría que xa estivese creado este ano, ao final non pudo ser, esperemos que para o 2022 se poda facer, e o que queremos é conseguir que polo menos os grupos máis baixos de traballadores do persoal de bibliotecas podan contar con unha certificación que recoñeza que teñen a capacidade para realizar esas funcións e esos traballos que están desenvolvendo, non? E desa maneira que non entrasen en esa competición co resto do persoal da administración que teñen a mesma titulación que se demanda para entrar na administración, pero que non teñen ninguna formación específica no campo das bibliotecas. Non? Esta é unha das cousas que levamos tempo demandando para os profesionais. Non? Ben, hai unha das cousas tamén que buscamos con este tema e que levamos anos exixindo e agora co grupo de traballo que se está creando tamén desde CESABID, que antes citaba Alicia, queremos conseguir normalizar os nosos postos de traballo. Non? É dicir, agora mesmo a casuística de contratación que hai, sobre todo nos concellos, sabedes que é unha loucura, é dicir, aí existen persoas contratadas con moitísimas categorías distintas, con moitísimos postos de traballos diferentes realizando a súa función como persoal de bibliotecas e agora mesmo existen ferramentas, evidentemente non son obrigatorias, como como se chama? Bueno, o informe que fixo sobre os profesionais o Consejo de Cooperación Bibliotecaria, que é unha ferramenta que podría servir a toda a administración para normalizar esa situación que temos na maior parte das administracións locais. Non? Desa maneira, tamén nos gustaría que, bueno, que non só nós como asociación desde BAMAD estivésemos presionando a administración local para que cumpra as normas de contratación do seu persoal bibliotecario, sino que tamén exiximos da Xunta de Galicia que faga cumprir o que se indica na lei e é que o Servicio de Bibliotecas poda contribuir tamén a eses procesos selectivos para a hora de que as administracións locais contraten persoas. Non? Isto desapareceme. Ben, onte tamén nos comentaba Eugenio como é a realidade das persoas que temos traballando no país, no sistema bibliotecario, e tamén o que se demandaría, bueno, a media estatal e que se mandaría a nivel internacional. A nivel internacional se nos exixen que exista un profesional de bibliotecas por cada 2.500 habitantes. Esta é a realidade que temos agora, que ni siquiera se cumpre no Estado. O que máis se achega a media estatal é a provincia da Coruña, porque ten un sistema bibliotecario tamén, porque coas cidades moito máis desenvolvido, e onde falábamos que a que menos cumpre, curiosamente, a provincia de Pontevedra, cando está nunha provincia moito máis habitada, con moitos máis servicios bibliotecarios, e, sin embargo, non chega a cumprir, e está moi longe, incluso máis que as provincias de Lugo e Ourense, de cumprir esa media estatal de profesionais por habitante. Non? Eso é debido en parte, e onde non o citábamos, a que o Concello de Vigo, que é o concello máis grande do país, non está ben dotado de bibliotecas. Se tivese unha rede de bibliotecas
grande e necesaria para cumprir coa cantidade de poboación que ten, baixaría moitísima esta ratio e posiblemente estaría ao nivel da provincia do Coruña, incluso superior se o Concello de Vigo tivese un servicio de bibliotecas adecuado. Neste momento parece que está en creación unha nova biblioteca pública do Estado, esperemos que chegue adiante, pero aínda sigue sendo moi escasa para atender a cantidade de poboación que ten esa cidade. Entón, dentro das nosas propostas, tedes que disculpar, que non sei por que me desaparece e non podo avanzar nas diapositivas. Agora. Dentro das propostas que realizamos estarían consolidarmos co Instituto Galego das Cualificacións a convocatoria de certificación profesional en bibliotecas, reivindicación coa que contamos co apoio do Servicio de Bibliotecas da Xunta, e desta maneira teríamos que buscar tamén apoios para esa certificación profesional unha vez conseguida a que queremos facer co Instituto Galego das Cualificacións. Nos interesaría tamén explorar a vía educativa coa formación profesional para tamén crear unha titulación específica para o persoal das bibliotecas das categorías máis baixas. Reivindicar ante as diferentes administracións o cumprimento da dotación de persoal que indican os estándares de bibliotecas segundo as diferentes tipoloxías bibliotecarias. O que falábamos antes de que é necesario ter uns estándares que se podan cumprir segundo a tipoloxía bibliotecaria que ten determinada cada unha das bibliotecas deste país. Entón, mentras eso non se faga, vamos a seguir contando con bibliotecas infradotadas e, sobre todo, con persoal contratado con unhas características que nos adecuan ás responsabilidades que van a ter no seu servicio. Nos concellos é necesario contarmos coa contratación de persoal adecuado ás categorías necesarias para o desenvolvemento das súas funcións e dos seus postos de traballo. É necesario implicar a Administración autonómica no cumprimento dos estándares e do papel de apoio que nas convocatorias ten por lei o Servicio de Bibliotecas e que non se está facendo, e ademais os concellos tampouco están demandando esa participación. Estános pasando casos de que hai concellos que nos están pedindo asesoramento á asociación e non lle piden ao Servicio de Bibliotecas. Demandar das deputacións a súa implicación nos procesos de selección, na formación e no apoio á creación e dotación de prazas de personal bibliotecario nos concellos. Xa falou tamén antes Olimpia, xa se falou noutras charlas anteriores, e é unha das reivindicacións históricas que temos, e o espírito da lei, como comentábamos antes, recolle, espírito da lei de biblioteca recolle que as diputacións participen tamén de esa política bibliotecaria, é dicir, que teñen que aportar recursos tamén. Dentro da asociación temos que facer un labor de recoñecemento das bibliotecas e o papel das mesmas ante a FEGAM, é dicir, non temos posibilidades de chegar a todos os concellos, pero sí a través da Federación de Municipios e Provincias posiblemente podamos presionar polo menos para termos visibilidade dentro dos nosos servizos. Colaborar tamén cos sindicatos na visibilización e reivindicación da nosa profesión. Antes tamén o comentaba Alicia, e unha das demandas que temos desde as asociacións, porque agora mesmo o que nos demandamos e que os sindicatos moitas veces consideran que debe ser a situación do seu persoal, está pasando agora mesmo na Xunta co concurso horizontal que se está facendo de postos de traballo e coas categorías de auxiliares de bibliotecas, arquivos e museos. Entón, temos que facer valer a nosa profesión, sobre todo a formación específica que necesitamos na nosa profesión para poder atender a eses postos de traballo, de maneira personalizada frente a outros profesionais de outros sectores. Ben, aquí entramos de novo entonces co tema da formación, que era algo que estábamos plantexando agora. Existe unha serie de formación formal que agora mesmo só están impartindo as universidades e que durante estes últimos anos foi evolucionando de maneira moi desigual, desde tanto en demandas de alumnado como no propio nome da titulación, que moitas veces incluso leva que desaparezan da propia titulación aspectos tradicionais, como pode ser o nome de biblioteconomía, documentación ou información, chamándose con nomes moitos máis actualizados e tecnolóxicos, pero que levan a ser a non saber moi ben en que se centran esas titulacións. Agora mesmo acaba de constituirse a Rede de Centros e Departamentos Universitarios Españoles de Información e Documentación, onde están José Antonio Merlo e José Antonio Gómez, entre outros, que antes tamén citaba Alicia, e que están apostando moito porque desde as titulacións se plantexe un programa polo menos común para todas as universidades que podan ir formando o persoal. Ben, ademais desto, antes tamén comentábamos no tema da certificación profesional que existen outras series de déficits de formación, porque non todos
o persoal que estamos traballando nas bibliotecas temos titulación universitaria especializada en biblioteconomía e documentación, temos outras titulacións, entón é necesario tamén que exista outra formación continua. Esta formación continua debe darse desde as asociacións, pero tamén se debería dar desde a propia administración. É dicir, moitas veces a formación que están dando desde o Servicio de Bibliotecas ou desde as deputacións non chega para toda a demanda social que hai dos profesionais que estamos traballando no sector bibliotecario. E, por outro lado, tamén está o hándicap que se plantexa desas administracións que moitas veces só plantexan facer cursos de formación para o propio persoal da administración. Non? Neste caso, na Rede de Bibliotecas de Galicia xa conseguimos que as persoas que podan acceder aos cursos sexan tanto os que traballan no sector público como tamén no sector privado, que antes non podían acceder, pero, sin embargo, noutras administracións como a Deputación, os cursos que organiza a EGAP, a FEGAM, non permiten que persoal profesional que está noutras institucións que non son públicas, noutras organizacións que non son públicas, que podan acceder a eses cursos. Non? Entón, que plantexamos nos aquí? Ben, apostar por unha formación continua, é dicir, que se organicen plans continuos de formación. Perdón, que isto parece agora. Sí. Formación continua dos profesionais, orientarse a todo o profesional que traballe nas bibliotecas e non só que traballe no sector público, un plan de formación non formal estruturado con contidos complementarios que permitan que o persoal se forme de maneira integral en todo o proceso que teria que ver co sistema de xestión bibliotecario, apoios desde a administración á educación formal nas universidades, de maneira que se fomente que haxa máis alumnado, pero tamén a visibilización da nosa profesión e tamén das saídas profesionais. Non? E desenvolver desde as deputacións que non fan formación especializada para o noso sector, que son as de Lugo e Ourense, que tamén realicen formación específica para o sector profesional das bibliotecas das súas provincias. Ben, teríamos ademais tamén outro sector que nos interesa, outras propostas para o sector do libro, a lectura e a lingua que nos interesa resaltar. Sabedes que este ano, debido á crise da COVID, desde BAMAZ fixemos unha serie de propostas para a administración que plantexamos tamén aos partidos políticos ante as eleccións autonómicas no mes de xullo, na que recomendábamos propostas para que desde as bibliotecas públicas pudésemos contribuir tamén a diminuir a crise que se plantexa ante o sector da cultura en Galicia. Non? Ben, neste caso, son unha serie de propostas, veremos despois algunha delas que siguen activas, vixentes e moitas veces tamén demandadas por outro sector da cultura, non só das bibliotecas, pero sí que nos interesa resaltar que nós non somos un ente aillado, é dicir, as bibliotecas forman parte, ademais de máis sectores, evidentemente somos xenéricos e traballamos en moitos máis aspectos que a cultura, pero sí que formamos parte do sector cultural tamén. Entonces, temos que integrarnos e traballar e colaborar con todas as entidades que traballan neste sector. Non? Entón, fixemos un análise do informe Os hábitos da lectura e compra de libros en España 2018, que se publicou en 2019, feito pola Federación de Gremios de Editores de España, onde se facía un análise desa demanda da lectura e tamén da información e que tipos de libros, cantos libros se compran, en que lingua se lee en España, etcétera, etcétera. Non? Tedes aí o acceso ao informe, ademais está tamén a análise que fixemos na nosa web, pero esta diapositiva que vos poño, que vese moi pouco, pero fala da presencia social que temos desde as bibliotecas ante as demandas de información e de recomendacións que se plantexan desde a sociedade. E o sector das bibliotecas só supón un 3,1% das demandas sociais. É dicir, estamos fallando en algo cando nós, que somos os que temos os libros, temos os medios, temos o persoal necesario para exportar socialmente esa cantidad de información que traballamos os autores e os seus libros, e, sin embargo, non demandan a información a través das bibliotecas, sino que se fai a través de outros sectores, principalmente, evidentemente, o buscador de Google, que é o primeiro que devolve información, pero por que os catálogos das bibliotecas non estamos nesa recuperación de información que
que aporta Google, non? E aí o que comentaba antes Alicia, é dicir, non traballamos con datos abertos, sería fundamental exportar os nosos catálogos en Licker, perdón, non decía Olimpio, decía Alicia, e tamén o comentaba antes Rosa, traballarmos con datos e con datos abertos, non? Con Licker Open Data que nos permita exportar esa información ao exterior, non? Ben, que propoñemos? É preciso que contemos con un plan de fomento da lectura que implique a toda a sociedade. Neste caso, estáse realizando desde o Consello do Libro de Lectura da Xunta de Galicia un plan galego de dinamización da lectura, desde que participamos tamén desde BAMAC e desde outros sectores da lingua, do libro e da cultura, para integrar dentro da estrategia da cultura galega do ano 2021. É fundamental que neste plan de fomento da lectura interveñan todos os sectores públicos, todos os sectores sociais implicados co libro, a lectura e as bibliotecas, pero tamén que se utilicen os medios que a administración pon ao noso alcance, é dicir, os medios de comunicación, a televisión e as radios que agora mesmo non están servindo como medios para fomentar a lingua e a cultura. As bibliotecas temos a obriga tamén de adaptarnos ás necesidades e demandas da sociedade, aparecemos como compartimentos estancos no noso entorno e temos un peso moi pequeno dentro do sector cultural, non? Temos que facernos imprescindibles no noso entorno, para iso temos que integrar os nosos servizos na nosa comunidade, ofertar novos servizos e actividades, achegarse aos novos lectores e buscar a forma de atraelos. Hai que implantar novos servizos de interese para a cidadanía, formación en usos tecnolóxicos, espazos de encontro, formativos, de reunións, etc. É dicir, arriscarnos a facer, a innovar e a crear. Tamén aportábamos a creación de un bono cultura para, este sería a nivel social, non desde as bibliotecas, para o gasto en librerías e en outros sectores culturais que fomenten tamén e que apoyen a recuperación do sector cultural e do libro en Galicia, non? Ben, en canto aos usuarios, moitas veces caemos no papel de traballar simplemente cos usuarios tradicionais que temos nas bibliotecas, e no caso galego temos unha demanda extensiva de usuarios estudantes e opositores que veñen a utilizar as bibliotecas, pero estes últimos anos, e sobre todo desde o traballo que se está facendo desde os organismos internacionais, grazas á implicación que as bibliotecas a través da IFLA e de EBLIDA están intentando aplicar e desenvolver ou posicionar as bibliotecas dentro deses cumprimento dos obxectivos de desenvolvemento sustentable da Axenda 2030 da ONU, e aí estamos moi ben posicionados e exemplos en todo o mundo do que se está facendo a nivel internacional para contribuir a cumprir eses obxectivos en todos os sectores. É dicir, a biblioteca aquí non só traballa na lingua, na lectura ou na cultura, é dicir, hai proxectos nos que están traballando pois na mellora do acceso á agua, na sanidade, no avellentamento poboacional, na loita contra as desigualdades sociais, de xénero, etc., en moitas bibliotecas do mundo, non? Agora tamén, e xa comentaba Alicia tamén, no debate que había estes días na lista de Iguatel sobre o papel que as bibliotecas podemos ter na loita contra a crise que vai provocada polo coronavirus, gracias á utilización tamén a través das bibliotecas, que somos un medio que podría facelo, dos fondos de recuperación da Unión Europea, que se chaman, creo que Next Gen EU, é dicir, os fondos de recuperación tamén poderían utilizar as bibliotecas e nós, a administración podería demandar de nós como bibliotecarios e das bibliotecas que contribuísemos a acabar con esas desigualdades que se plantexan coa crise que está vindo, non? Entón, parte dos fondos poderían ir a desenvolver desde bibliotecas, programas e proxectos para acabar coa crise. Ben, neste caso teríamos que innovar no campo da formación de usuarios, é dicir, non acabar co tradicional alfing, non? E creando espacios abertos e dinámicos ao cambio, non? Facer tamén dos usuarios os protagonistas das bibliotecas, escoitando as súas propostas, que é o que necesitan para que nos podamos aplicar, non? Neste caso, se isto perdeu outra vez. A interacción cos usuarios protagonistas dos espazos, xa comentei antes, a incorporación das bibliotecas en todas as propostas públicas que desde os organismos internacionais se propoñan para a mellora social, nomeadamente os obxectivos de desenvolvemento sustentable e os fondos de Next Generation EU. Facer das bibliotecas espazos centrais na dinamización do seu entorno e
tanto agora neste apartado de usuarios como no seguinte que vamos a tratar de despoboación e avellentamento, incluir tamén a importancia da digitalización dos servizos, contribuindo a diminuir a fenda digital. O que non podemos facer é que a digitalización serva tamén para aumentar esa fenda, sino para diminuíla. E, por último, traballar na inclusión social e na loita contra as desigualdades. Aí o corrector fixo unha das súas, pero na loita contra as desigualdades. Vale? Ben, nas propostas destinadas á despoboación e avellentamento, onte adiantaba Eugenio a nova proposta que ten o Servicio de Bibliotecas de plantexar bibliotecas itinerantes ao longo do país. Aquí sí que é necesaria e imprescindible unha colaboración entre todas as administracións. Non podemos non podemos contar con que só sexa a Xunta de Galicia que plantexa alternativas para acabar ou para loitar contra esa fenda no sector bibliotecario que existen nas provincias menos poboadas e do interior, e hai que buscar a maneira de implicar ao resto das administracións. Non sei se agora mesmo a Xunta de Galicia xa ten ultimado algún tipo de acordos coas deputacións de Lugo e de Ourense e cos concellos implicados na zona onde se van implantar estes servizos itinerantes de bibliotecas, pero a proposta xa está feita desde a Xunta de Galicia, foi presentada o día 11 de febreiro no Consello de Cooperación Bibliotecaria de Galicia e plantexan para este ano dúas zonas onde se vai levar ese proxecto piloto, unha na Montaña Luguesa e outra na Limia, para poder durante 6 meses valorar o funcionamento do servizo. Non? Xa está establecido que tipo de persoal se vai contratar, que tipo de fondos vai ter este servizo itinerante, desde onde vai sair, desde unha biblioteca central que vai distribuir os servizos, as paradas que vai facer, é dicir, está todo estudado, agora falta que se poña en marcha e que colaboran o resto das institucións. Non? Ben, desde as bibliotecas temos unha responsabilidade para loitar contra o despoboamento e contra a discriminación das zonas máis avellentadas do país. Non? Neste caso, ben, é necesaria a colaboración entre todas as administracións e a aportación das diputacións dentro do marco da Lei de Bibliotecas no desenvolvemento de servicios bibliotecarios públicos nas súas respectivas provincias, especialmente desenvolver principalmente estes servizos en aqueles lugares onde non están chegando agora as bibliotecas públicas, que carecen de bibliotecas públicas. Vale? Impulsar a conexión do rural ás redes culturais e crear liñas de colaboración entre as distintas administracións, potenciar as bibliotecas escolares como bibliotecas públicas e de proximidade nos horarios no que as escolas están pechadas para a formación. Isto xa o plantexamos tamén desde Bamaz varias veces no Consello de Bibliotecas de Galicia e hai outros exemplos no resto do Estado onde se están realizando. Non sería moi difícil porque xa están as instalacións e xa están tamén os fondos en moitas bibliotecas escolares que ademais funcionan moi ben, están moi ben dotadas para poder utilizar este servizo. A creación de bibliobuses, que xa vimos agora que xa existe esa proposta, pero que deberían contar co apoio de todas as administracións implicadas, e a oferta de servizos digitais, pero contribuindo a acabar coa fenda digital e non a incrementala. Ben, e por último punto que quería tratar, e do que tamén falou Alicia antes, parece que nos repetimos un poquinho, pero que ao final estamos traballando sempre sobre o mesmo e temos as mesmas demandas. Temos moitísimas asociacións no Estado, a nivel internacional tamén, a nivel internacional tanto EBLIDA como a IFLA son organizacións moi potentes, a nivel estatal FESABIT está xogando un papel fundamental na visibilización dos nosos servizos, pero tamén na agrupación e na creación de novos servicios para os profesionais de bibliotecas e para as asociacións que estamos integrados dentro da federación. Entón, é necesario que contemos con asociacións fortes, con persoas asociadas que colaboren, que eso moitas veces nos falta a implicación dos propios profesionais, apoiarmos a colaboración con outras entidades profesionais, no noso caso xa estamos federados a nivel estatal en FESABIT, pero tamén con outras entidades estatais e internacionais que existen, e non só no sector bibliotecario, senón tamén en outros sectores. É dicir, necesitamos colaborar con outras entidades do sector da cultura, coas que compartimos funcións e obxectivos, as escolas, os autores, as librerías, os editores, etc. Non? Ben, non podemos esquecer
que as bibliotecas públicas temos que cumprir o mandato que nos delegan as organizacións internacionais de fomento da cultura, do ocio, da información e da formación, e para iso temos que colaborar con todas as institucións que teñan responsabilidade neste campo. E as administracións públicas teñen a responsabilidade de fomentar e exixir que as bibliotecas cumpramos con ese mandato social. E aquí creo que rematamos, deixo-vos unhas referencias que despois poderedes ter acceso a elas, e moitas grazas. Moitas grazas, Xoanma.